Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos ao Baleiro Perfecto, logo dun tempo. Realmente gravamos centos de episodios que nunca serán emitidos probablemente, pero que saibades que gravamos unha chea. Volvemos de algún xeito. Falaba ahora con Rodicio, con esa voz que escoitaredes nalgún momento. Se está a terceira tempada, pero o Baleiro non se move por tempadas, é unha entidade superior no espazo e no tempo. Entón non paga a pena, non, facer o anuncio de terceira tempada, rapaces, 3x01, nin nada disto. E creo que simplemente, pois, capítulo X ou X ou Q. Temos boas noticias, temos boas novas. Primeiro, hoxe, por volver a darlle benvida, que recuperamos a súa voz despois de varios baleiros en poder contar con ela, temos o fillo pródigo, temos a Pablo P, a Pablo Pesado, a Pablo Heavy, connosco, compañeiro. Hoxe é teu a túa entrada. Coguabunga. Durante tempo pensei presentarme con un nome novo, non? Como reincorporarme ao programa, pero baixo unha nova personalidade. O que pasa é que non comentei isto ata agora, así que non me queda outra. Mira, sería moi rollo el faro este de la SER, non? De que a tipa presenta o invitado, non? E dille, bueno, como queres que nos refiramos a ti? Así que, Pablo, estás a tempo de que se queres, a partir de agora, me refiro a ti como outra entidade diferente. Non sei se tes algo pensado. Non pensei nada, pero se queres chamarme a súa majestade, pois non che vou dicir que non, tampouco. Bueno, é unha opción. O sea, podes cambiar en cada programa, eu non teño problema con iso. O problema será que me acorde. Ben. Temos tamén, ahora sí, era sempre a primeira e ten que selo, ahora por partida dobre, a miña compañeira e o seu retoño no interior, Alba Rozas. Que tal, Carlos? Que tal todo? Quixera facer un pequeno inciso. Por favor. Non sei se vos acordades daquel maravilloso baleiro de verán no que me deixarades facer promo de Boadicea e no que eu dixera que Pablo Pesado estaba... Ai, Yes. como estaba? Que estaba na casa preso por publicar o seu libro. E Pablo non volveu ao baleiro ata que se publicou o seu libro. Non volveu? Libre por fin. Non, faltou todos eses baleiros que gravamos en Pablo, foi nos que estaba en arresto domiciliario, para que non me tomedes en serio despois cando falo. Joder. Putin se está indo das mans, Completamente. Pois sí, xa volvemos ter a Pablo. E temos tamén, volvemos ter a outro membro do trío Tenrura, o famoso Guillermo Rodicio, compañeiro. Que tal, Charlie? Que tal? Eu estaba pensando que podemos dicir en vez de terceira tempada que estamos como na época azul do Baleiro ou algo así, sabes? Un arco de personaxe extraño ou algo. No momento no que estamos grabando xa non existen os números, simplemente existen outro tipo de connotacións e de significados que xa non fan falta os números. Que tecnoloxía primitiva. Total, pa que, non? Só temos diferentes cores, máis, temos 3 só core, RGB, non? Algo así. Bueno, teño que facer un disclaimer publicitario tamén, xa que estamos de disclaimer. Sí, por favor. Aproveito para este primeiro cacho que é cando a xente ainda está atendendo e tal. Para anunciar que estamos dende a Quecher Papá, en particular un par de persoas, preparando un novo programiña, unha nova cousa que se vai facer en directo na xentalla do Pichel. Vámola a facer, vou a facer eu con Cabra, Cabra Maravilla, con Manu Martínez. Tens que estar atentos ás redes porque xa anunciaremos onde xa o digo, xa vai ser na xentalla do Pichel, pero cando
e que hai que facer para poder editar. Pero bueno, Gústame que acabáramos a ese simplemente nivel deixado aí. Gústame acadar ese nivel de clickbait, de estar atento ás nosas redes, se vienen cositas, Se vienen este tipo de cuestións. En Estou fin, eu xa non me acordo... entre Dime, Pablo. sorprendido, que estou entre sorprendido e lixeiramente desagradado, que marcho así un par de programas e de repente isto é unha axencia de colocación. Literalmente somos o spin-off de outras cousas, xa sabes. Terrible. Ben. Eu xa non me Adiante. acordo moi ben das dinámicas do Baleiro. Creo que unha vez presentados os membros deste Baleiro, creo que agora ven unha cita na que non desvelamos o tema. Aínda, fíjate que hoxe non temos ainda Hoxe como que non, non se falou hoxe non. absolutamente nada. Bien, Entón vamos bien, poñer sí. a cita, vou poñer esta cita que xa non me acordaba que poñíamos e logo pois volvemos falar. Music Hit Factory, mi familia, mi factoría, representando. Yo soy tu gatita, así que explota como dinamita. Soy gata y araña, arañame el corazón, arañame el corazón, arañame el corazón. Yo soy tu gatita. Efectivamente, pois imos falar de unllas e de garras. Eu aquí tiña pensado meter o tema do doutor Alan Grant explicando a unlla do Velociraptor en Parque Xurásico. Eu creo que está en galego case convencido. Non o teño ahora claro. Se escoitastes outra cita, ahora estamos falando disto, é moito mellor o programa. Sempre gaña con estas cousas, pero necesario. Na miña mente sonou yo soy tu gatita, que consta. Podemos ir Na miña tranquilamente. Deixo Deixo apuntado. apuntado. Pode ser, por que non? En fin, imos falar de unllas e garras, que é un tema que leva en barbeito moitísimo tempo, pero que, por suposto, se preparou hoxe. Entón, como tiña que ser. Este levamos meses, con nesta liña temporal levamos meses traballando neste Baleiro e vai ser espectacular, estou convencido. Así que nada, vou facer o de sempre, que perdón, por vez primeiro, isto estaba indo xa a definir, iba a darlle paso a Alba. Non. Voulle dar paso a Alba para que nos conte a súa primeira vez coas unllas e coas garras. Non sei que anécdota pode sacar ela en claro de todo isto. Pois a min acordoume estando en Parvulitos, con 4 anos, que era cando se comezaba o cole daquela, e que me arañou unha compañeira. O sea, pero rabuñoume toda, de maneira que eu tiven que botar un día na casa. Eu non sei que lle fixen a ela, porque pelexaramos. E o recordo que teño é ese, de ter que botar un día así na casa como curando e tal, e que se me pasara un pouco, porque estaba toda rabuñada, e que a ela o castigo, pois ademais que creo que lle deran unha tunda, porque daquelas facíanse esas cousas, que a puxeran de xeonllos diante da Virxe, que tamén se facían esas cousas daquela. Pero Alba, tía, cando naciches, no O primeiro 50. recordo. No 88, pero fun a un cole concertado, entón tiña estas dinámicas. No Sí, 88? Rodicio non naceu por aí, máis ou menos. Son un pouco máis Rodicio, novos, son creo do que teu máis. ano, Charlie, son do teu ano. Vale, son dos 90, vale. Pablo é o pequeno do grupo. Eu son do 92, pero ainda lembro que me colgaran dunha percha durante unha hora, así que, bueno, as cousas seguiron un tempo. Joder, Pablo, isto non é o Baleiro Perchas, tío. Non é Baleiro bullying. Unha percha. Uña, perdón. A uña dunha habitación. A súa majestade pode proceder tamén coa nostalgia a recuperarnos unha lembranza dese pasado sobre unllas e garras. Por suposto. De feito, quero protestar porque a miña anécdota tiña que ver con tu gatita, a imprescindible Hostia, canción da factoría, que ten a ver cunha adiviñanza que se contaba moito cando era pequeno, pero en fin, isto xa non vai existir porque foi expropiado. Entón, outra cousa da que podo falar, dun videoxogo bastante escuro da era PlayStation. Isto non sei se está feo ou non contalo, pero daquelas a maneira habitual de xogar os xogos era xogalos pirata, non? Ti levabas a PlayStation a alguén que che puña o chip e despois ías a un videoclub onde había videoxogos e gravábalos, non? A época dourada do Nero. Ben, pois entón, como eu socializaba videoxoguilmente a través destas institucións, que eran os videoclubes, tendía a pensar que certas cousas eran populares cando non o eran en absoluto, non? Eu subía as carátulas aí e dicía, guau, isto ten que ser a hostia. E así cheguei a un xogo en que as garras teñen un papel importante,
garras barra uñas, que é Taifu Wrath of the Tiger. Non sei se o coñecedes. Sei que No, non, non me vaya, non sei sona por que digo, non sei se moitísimo. coñecedes, porque non o coñece No. ninguén. Eu só Pois- coñezo a canción de Eye of the Tiger. Pois, Pois é interesante porque acho que Kung Fu Panda é un roubo de propiedade intelectual deste escuro xogo de PlayStation que ia dun tigre que facía Kung Fu, non? Que tiña que se enfrontar a outra serie de animais tamén peritos en artes marciais tal, e lóxicamente pois daba Unha portada daba guapísima, coas non? garras, Que era vaya. como un tigre Guapísima. todo ciclado, non? En plan así de CrossFit. Se os 90 tivesen que residir nun só obxecto do universo, se o universo tivese que condensar 10 anos a súa existencia nun obxecto, sería a capa pirata da miña edición pirata de Taifu Wrath of the Tiger, que perfectamente podría estar inventando, mas que, en fin, Existe, procuren en dou fe. Google. Que fala do complexo que en realidade o mundo, porque coincidiron cronolóxicamente este videoxogo pirata na casa de Pablo e poñerse de cruz mirando para a Virxe na realidade de Alba, sabes? Unha cousa que nunca dirías que aconteceu no verdade, mesmo día, sabes? Todo pode acontecer. Derrida, citando Shakespeare, diría "Time is out of joint". Non sei por que acabo de dicir isto, pero aquí fique. Vale, Rodicio, compañeiro. A ver, a miña primeira experiencia con uñas é coas miñas propias uñas. O cal resulta, pues, a priori como... O sea, todos os demais estades mentindo, sen máis, non? Pero... O que quero dicir, a particularidade que ten coas miñas uñas é que cominas, o sea, padecín durante moitos anos onicofagia. Padecer onicofagia, nunca se fala dese... Sabes, como se fose algo que te pasa e non queres tonto do carallo e te comes as manos. Non sai na voz de Galicia suficiente. Non está saindo, non se está falando. Asociación de afectados pola onicofagia. Bueno, en fin. O que quería decir é que creo que a crise mundial que existe de onicofagia, en plan que unha porcentaxe demasiado grande da poboación come periódicamente parte do corpo, unha cousa loca, se o pensas, é porque estamos como nun punto moi ridículo de evolución onde claramente as uñas xa non sirven para nada e ao mesmo tempo chegamos ao punto de sociedade suficientemente higiénica para que non sexa unha cochinada nivel que te pos enfermo cada vez que comes as uñas e entón convírtese como se tiveses pipas nas mãos, tío. É un elemento increíble para quitar a ansiedade. E como temos un montón de ansiedade e tes pipas nas mãos, tío, un montón a sociedade está afectada por esta pandemia que está oculta. Non Pero se entón fala suficiente dela. pode haber unha evolución biolóxica onde realmente temos unha ansiedade tremenda en xeral e sírvenos para isto, simplemente. Quero dicir, o sea, realmente ti dicías que eran inútiles, pero pode ser que este sexa o objetivo absoluto de tal, Claro. non? Baixaron a importancia, como hai unha baixada e subida, non? Estou facendo o xesto de baixada e subida. Sí, ¿vale? baixaron a nivel físico e tal, pero aumentaron en plan en nivel Ahora vai aumentar psicolóxico. a velocidade de crecemento para poder comer as uñas rápido e que non te entre Sí. depresión. Que Non sei se vos dades de conta, pero acabamos de averiguar en rigorosísimo directo, en directo non, o motivo polo que temos apéndice. Ok? Para poder É quitarlo. dicir, o apéndice serve para procesar as uñas que comemos e as uñas serven para curar a ansiedade. Por tanto, temos un órgano inteiro dedicado á xestión da ansiedade a través da vía oral. Joder, a segunda Increíble. parte de gastrulación viene fuertísima. Fortísimo este. Ben, eu vou falar dunha anécdota que escoitei nun bar en Palas, está relacionado coa uña, non? E non sei se coñecedes que hai algunha xente que ten a uña do meñique, non, do do pequeno como moi longa. En plan, hai xente que non sei... Moi longa. Sí, Sí, músicos era habitual Sí. e, bueno, cigala decían, non? Tamén. Sí, bueno, hai xente que o ten. Sí. Hai xente que o Hai ten, xente bueno, que isto está disto. vou facer cultura urbana, hai xente que tiña pa cortar o costo, hai xente pa abrir o tabaco, cousas así, non, Sí. non é broma. Para meter Entón, coca como culleriña. tamén unhas unhas así tal, bueno. Entón, vou dicir nomes porque non importa moito, estaba Irago, que era veterinario, non? Ali no bar, e tiña diante a Pargués, que é un mítico home do pobo, tal, que sufriu un accidente hai moitos anos, moitísimas décadas en Suiza, non? Para traballar ali e sufriu un accidente de espalda, tal, e ten unha indemnización destas que toda a vida leva cobrando. Bueno, entón, un día, Irago, nunha alarde destes de enseño, e preguntoulle, oye, Pargués,
por que tes aí esa uña aí toda fea, toda longa? E díxolle, pois mira, Irago, teño esta uña porque cada mes a min chegame un sobre de Suiza con 2.000 euros dentro. Entón, con esta uña corto o sobre e levanto 2.000 euros. E ti, para levantar 2.000 euros, tes que enterrar o puño ou o brazo no cu dunha vaca. Entón, claro, isto foi así como dis, joder, pois excelente resposta, excelente contribución da uña a levantar esos 2.000 euros cada mes, e non hai resposta posible en un bar ante tal audacia, non, de mensual. Entón eu creo... Encántame o aspecto que ten Charlie Pereiro de Castelao contando retrincos, pero continúa, por favor, continúa. Entón eu vexo aquí que un win-win. Esa uña que deberíamos todos ter a uña do meñique curto para ir ao banco, retirar en metálico a pasta e poder sacala así en sobre cara arriba facendo isto. Entón eu creo que as uñas ainda teñen certa utilidade, ainda que sexa para abrir un sobre de Suiza e sacar 2.000 euros. A min pareceme igual este asunto é o que desbloquea o da renda básica universal, O sea, pode ser. O único que nos separa da renda básica universal é deixarnos longas as uñas dos meñiques. Pode ser. Hai unha relación entre o apéndice humano e a renda básica universal. A conclusión. Estamos tecendo moi fino hoxe. E nada, non sei se isto agora teremos que pasar a seguinte sección, creo que era así máis ou menos como funcionaba isto. Así que nada, vou poñer básicamente a melodía que dá intro a Definindo Movida. Empezamos coa definición da movida. Neste caso, as unhas e garras, e por suposto ten a palabra a nosa compañeira Alba Rozas. Pois a ver, as garras, diga o que diga Pablo Pesado, son as mans ou pés provistos de unhas longas e afiadas que presentan algúns vertebrados, en especial as aves, os reptís e varios mamíferos, e están adaptadas para axudar a apresar, permitindo un agarre preciso e firme nos predadores, e axudan tamén a cavar ou a escalar. E segundo os estudos morfoxenéticos, a unha longa é a forma máis antiga de unlla presente entre os vertebrados e a forma típica é a plana nos humanos. E cando os dedos dunha garra non se moven de maneira individual uns respecto dos outros, úsase tamén o termo farpa ou gadoupa, non? Ese sería, por exemplo, pois, que caso se vos ocorre? O das aves, a min é o que se me ven á cabeza. E os felinos, por exemplo, teñen unhas retráctiles que en estado de repouso permanecen nunha funda de tecido xunto aos dedos e que despois, cando xa non está en estado de repouso, pois como que se abren para fora, non? Isto sabémolo todos. Entón, bueno, é a definición básica. E despois atopei unha curiosidade que é que un grupo de investigadores de Toll-Free Forwarding dedicouse a facer un deseño en 3D, fixen o que poiden. Oye, respeto. Respeto a Toll-Free Forwarding. Alba, continúa, respeto. Pasa deste rampo. Eu intento. Bueno, fixeron un deseño en 3D a partir de diversos estudos evolutivos para determinar como serán os seres humanos nun hipotético ano 3000, o que non imos chegar, pero soñando, pois eu que sei. E todos son cambios derivados do uso da tecnoloxía, e en particular dos móviles. E os resultados son os seguintes. Imos ter xoroba, baixa estatura, cabeza máis grande, menos cerebro e unha garra como man. Entón, teríamos as costas xorobadas, o pescozo arqueado, o cráneo máis groso, o cerebro máis pequeno e tamén un párpado interno retráctil como o dos crocodilos para protexer os ollos da luz excesiva. E agora vou co das garras. En canto aos brazos, explican que nos sairá unha garra porque é un cambio anatómico significativo derivado do uso dun dispositivo tecnolóxico en particular, que é o teléfono, e de feito rexistraron a expresión garra de texto, que vería derivada do uso do teléfono intelixente, que remataría curvando os dedos nunha posición pouco natural por estar usando durante longos períodos de tempo. E de acordo coas explicacións do doutor Nicola Dorchevik. Racista. Adelanto, eu vou dicir que esa pronunciación vai ser racista. No, pois pronunciou na hora, Carlos, moi ben. Esa non o pronunciou. Non sei se é super ben, é un coñecemento brutal de linguas. Nicola Georgievic, ¿no? Sí, bueno, máis ou menos. Pois o uso de internet móvil, que supera o do escrito
vibratorio provoca que sosteñamos os nosos teléfonos de tal maneira que pode causar tensión en certos puntos de contacto. Isto provocaría agarre de texto ou síndrome do túnel cubital. E ademais hai que engadir o cóbado de 90 graus, tamén coñecido como cóbado de teléfono intelixente, que se debe á posición típica do brazo ao soster e usar teléfonos intelixentes para uso xeral ou preto das nosas orellas coas chamadas telefónicas. E non deixa de ser unha postura antinatural que provoca a longo prazo a presión ou estiramento do nervio cubital que corre nun suco no lado interno do cóbado. E isto provoca entumecemento ou sensación de formigueo nos dedos anular e maimiño, dor no antebrazo e debilidade nas mans. E basicamente que manter o cóbado dobrado durante moito tempo pode estirar o membro do cóbado e exercer presión sobre el. E así acabaríamos deformados. Vale, eu quero engadir, xa que estamos nun podcast de ciencia ficción, Por favor. podo falar de que esta teoría é unha mierda. Bueno, menos mal. Vale, que ninguén... Vamos traballar co... Vamos sacar o elefante da vida, isto é unha mierda. Mais que nada porque eu, sinceramente, isto agora deixa en serio, eu non creo que en 100 anos haxa nin teléfonos, o sea, eu estou convencido de que se algo avanza o campo tecnolóxico nas comunicacións, nestas cousas, eu creo que... non sei. A ver, eu Nah, non nin de dixen coña, que fora o sea. boa. No, Dixen que uno- me parecera moi curiosa. Sí, que está ben traído, é curioso, pero que me parece destas cousas absolutamente de se miras 50 anos pa diante ou pensas ou 100, 200, é que me parece imposible que unha ferramenta tan como se diría, tan pouco imaginativa como o teléfono móvil dentro de 200 anos, o sea, está aí, sabe? Non mo creo, o sea, sigamos imposible, usando, basicamente. imposible. A Sí, ver, exactamente, eu o que non. Eu o que vía xa inviable, que xo comentei, o ano 3000, non? Home, non sei. Haberá planeta para o ano 3000 xa para Pero- empezar, non Pero sei. que ni sequera. O Esta problema teoría máis de parece- base. Pero O problema- está, o sea, é unha movida... Sí. É unha movida non é fake, é o que me refiro. No, sí. Pero é o Entón, equivalente en científico dos memes estes boomers de el móvil te está quitando la sangre del cuerpo, ¿sabes? En plan, estas imaxes como doomer chungas de en plan criticando as redes sociais a nivel básico. Pues é a versión de eso de ter doutorado, ¿sabes? Non é nada máis. É que xusto aí quería ir, que a cuestión Vera. da alianza histórica entre a clase xeracional boomer, o lamarquismo e, en xeral, os memes de Facebook. E o Porque, Nestlé Chungli. estas teorías lamarquistas de que certos hábitos que non gustan ás xeracións máis vellas nos van converter en monstruos, joder, hai moitísimas imaxes. E hoxe en día xa non tanto, pero así no 2010, incluso antes, eu Sí, lembro sí, ver sí que moitísimo fotos de seres corcovados, deformes, así como un pouco anxelicais, todo con esta idea de estes costumes que ten a xente nova, estar todo o día aí chateando, non sei que, chateando, que palabra, por certo, pois van nos converter en monstruos, non? E o problema non é que os tempos estean mal calculados, tipo, pois 1000 anos non dá tempo, ou, en fin. O problema é que é lamarquista, quer decir que un hábito non nos vai deformar o corpo, non hai presión selectiva, non? Tal cual. Ninguén morre por estar moito tempo no móvil, tal cual. No, e ademais a- retrotraenos ademais- a Quasimodo, non? Como creamos un Quasimodo, non? O sea, como que Quasimodo foi hai unha teoría alternativa, non? Onde Quasimodo era un viciado ao Candy Crush, sabes? O sea, todo isto procede claramente dun Eso non Di, lo di. escoitara nunca, pero está... Digo que modo de Candy Crush. de novo traendo o de que isto é un podcast de ciencia ficción, hai un elemento interesante nesto, que é que precisamente a xeración boomer é a primeira xeración que verdadeiramente está como moi golpeada por moitas obras mainstream de ciencia ficción, e eu creo que é por eso polo que moldean esta idea de transformación corporal. Porque no fondo, a idea de que un mal hábito te vai joder a vida é bellísima, pero antes simplemente pillabas unha enfermidade. Se te haces muchas bajas, vas quedar cego, sabes? Non te vas a Sí. transformar nunha especie de monstruo extraño que se fai moitas, que se Hai que para a pirola. sabes? En plan, entón é a xeración boomer que ve un montón de pelis de mutantes a que di, joder, podo utilizar esta cousa que mete moito medo para intentar convencelo de que deixe o móvil, sabes? É unha cousa así. Finísimo iso. Pablo, que tiñas que decir así aquí ti? Vale, sí, perdón polo off topic. No, joder. Ben, pois... Perdón, por pasalo ben. Aproveitando que Alba deixou así ben delimitado que son as uñas exactamente, eu quería facer como unha especie de pequena tipoloxía sobre como funcionan en ficción. E vou falar só das uñas, é dicir, dos apéndices humanos neste sentido, porque
aquí ven un ranteo con Alba. Inicialmente o podcast ia de uñas exclusivamente, e Sí, sí, sí. acabamos derivando tamén a garras. Importantísimo isto, eh? Todo este programa naceu dunha conversa tomando café e iba a ser só de uñas humanas, ademais. Sí, a idea é que fose desagradable, ademais. Sí, En fin, sí. o propósito non se mantivo. Se somos desagradáveis será por casualidade. Ben, entón, eu pensei que históricamente, nun período que podíamos abranxer como pues, a sociedade contemporánea, fundamentalmente europea, mas non só, as uñas constitúen todo aquilo que detesta ou que teme a subxectividade burguesa, masculina, heterosexual, tradicionalmente, aquela que produce ideas, que produce textos, que escribe novelas, non? Que de onde procede gran parte do substrato ficcional de hoxendía. Entón, as uñas representan tres cousas a que esta subxectividade ten moito medo: o bestial, o feminino e o pobre. Ou, dito de outra maneira, a animalidade, o xénero e a clase. Entón, vou ir así degrañando un poquinho algunha idea alrededor destes tres puntos. No primeiro sentido, as... Sí, perdón? Nada, segue. No, sigue, sigue. Ou vai unha interferencia do Dr. Trenchovich da Universidade de Polonia. Que non está Non está de acordo, di que verdadeiramente estamos evoluindo para esa criatura. Ben, vou coa animalidade. As uñas conéctanos con boa parte do reino animal, non só cos mamíferos, non, que son os que en xeral pensamos antes, non con outros máis afastados, os réptiles, por exemplo, en fin, Alba xa falou disto bastante. O problema das uñas é que son un testemunho no noso propio corpo de que non somos exactamente o que quereríamos ser, non? Este ser racional, excepcional no mundo que a rodea e tamén o seu centro, este excepcionalismo humano a través do que adoitamos pensar as cousas. As uñas, polo contrario, lémbranos todo o que hai de penoso, de corporal da nosa existencia, que é o que compartimos con outros animais. Por un lado, a depredación, pois as uñas finalmente son un elemento para ferir, para desgarrar, mas tamén a errancia e o traballo. As uñas serven para protexer as nosas mans, os nosos pés do contacto co chan, mas tamén coas cousas que manipulamos as humanas e algún outro animal que tamén é capaz de manipular coas manos. E isto vese ben nos grandes relatos do home monstro, digamos, non? O lobisome clásico ou outras reformulacións como Wolverine, Lobeto dos X-Men. A Mr. Hyde tamén lle crecen as uñas desmesuradamente cando se transforma. A idea de que cando o home se deixa levar, cando perde a súa humanidade e saca o que hai de bestial no seu interior, precisamente o sabemos polas uñas, non? Son ese trazo que confirma que o humano deixa de ser humano. Disto falamos un pouco, por certo, no capítulo do lobisome, que recomendo revisionar. Sí, sí. Está ben. Ben, entón, por aí a animalidade, e agora falo un pouquiño da feminidade. No mínimo nas sociedades europeas contemporáneas, non me atrevo a ir moito máis alá, por descoñecemento e para non pillarme os dedos, as uñas longas son consideradas un atributo da feminidade, non? Un atributo de ornato, que se excede na súa longitude ou no seu adorno, pasa a ser considerado un sinal de desobediencia sexual, digamos. Precisamente por seren elementos de lucimento, unhas uñas femininas poden ser tamén sospeitosas de revelar unha excesiva sexualidade. Por tanto, a súa aparición na ficción, nunha novela, nunha serie, onde for, en fin, marca unha muller precisamente como muller e, por tanto, perigosa. E un exemplo que me parece moi claro disto, igual porque é moi exagerado, é o manga e anime de Fullmetal Alchemist, en que os viláns representan cada que un pecado capital, e a luxuria, o seu poder, precisamente, é facer crecer as uñas infinitamente, usándose así como unha especie de lanzas, balas, atacando a distancia con elas, non? Esa ligazón da luxuria coa longitude absolutamente desmesurada das uñas pareceme moi ben traída. Sí, como de feito pensando no tema da luxuria, penso que é como moi habitual en xeral, pero penso sobre todo no cinema, porque é unha imaxe como moi evocadora. A idea desta é que cando o sexo é algo negativo, ou como cando o sexo se volve algo desmesurado e fora de control, é moi habitual a imaxe esta da uña arañando o lombo do compañeiro, non? E é hai unha idea de que se está convertindo nun animal, non estades facendo amor como seres humanos, senón que estades fodendo como animais, non? É como xusto a liña fina do fondo das túas mãos que te
que te coloca máis al lado do animal e en particular para as mulleres, non? Unha cousa así. Sí, sí. Sí, Alba? que de facto, se penso Perdón. nesas imaxes, sempre son mulleres quen están rabuñando ata facer sangue, porque esa é a imaxe concreta, non? Unhas uñas que rabuñan normal e de repente excédense. O feminino vai alén e volvese animal. Está o plano este de Eyes Wide Shut da peli de Kubrick, que penso que é o que se convertiu como en icónico e foi repetido un montón de veces en un montón de películas, porque verdadeiramente funciona moi ben nos nosos subconsciente, diría eu. Recolle moi ben o tropo. Pero bueno, Alba aquí tiña moita crítica, creo, Non, a ver, eu creo simplemente que hai que puntualizar cousas, non? Porque habería que afinar un pouco a época. Porque a idea de levar as uñas coidadas, incluso pintadas, etcétera, foi moito tempo sinónimo de status. E eu creo que a partir de aí derivan o resto de significados. O sea, hai estoxos de manicura do século XV vinculados a homes e mulleres de clases altas, pero indistintamente homes e mulleres, é o que me refiro. Na contemporaneidade tampouco me atrevo a decir que son sinónimo, porque Pablo tiña marcado que eran sinónimo de desobediencia. O do erotismo sí que estou de acordo, que son sinónimo de erotismo, pero creo que van nunha especie de pack. Creo que van nun pack que pretende remitir á sensualidade en xeral, entón, pois, tamén hai un exceso de maquillaxe, hai un exceso de que ao mellor en situacións reais tampouco se dá así, dentro dese pack de, pois, labios encarnados, as pestanas, os ollos marcados, etcétera, etcétera, lencería sensual, o que queirades, nese pack entrarían as unllas tamén. Pero sí, creo que se poden vincular a femme fatale e a comportamentos eróticos, deso non teño dúbida. Pero despois tamén creo que máis que desobediencia, desta idea de desobediencia ou de muller que non entra na norma, creo que tamén empatan con ese sinónimo de status e de alta sociedade que vai perdendo poder despois, e aínda que pareza así unha idea un pouco estrambótica, creo que, por exemplo, que se ve moi ben en Disney. As malas de Disney teñen todas as uñas pintadas. As princesas non, pero as malas sí, e teñen a manicura perfecta sempre. E as malas realmente non son desobedientes, son xente que ten un status que perdeu e que quere recuperar ou que quere manter. Estou pensando, por exemplo, en Brancaneves. A raíña ten, imos decir, o status de persoa máis fermosa deste reino que non quere perder. E ademais, bueno, por exemplo, estou pensando en Úrsula da Pequena Serea, que tamén era a raíña dos mares ata que chegou Tritón co seu tridente, bla, bla, bla. Entón, quere recuperar o status que perdeu. Pero non tanto como desobediencia, non? Eu o da desobediencia vexo máis ben no sentido revolucionario e aí creo que non entraría esta imaxe das uñas coidadas, non? Aí creo que entrarían outras imaxes e outros tópicos. Entón, simplemente puntualizar iso, que era unha cuestión de clase alta e de status. Sí, hai varias sí. cousas aí que creo que non me explique ben. O primeiro, con desobediencia, referíame a desobediencia en tanto que muller, non? Cando a muller se excede da súa propia feminidade. Eso é, sí. Entón, iso en ciencia ficción adoita ser representado por unhas uñas demasiado longas ou demasiado ornadas. E despois, tes toda a razón, e Non penso creo que que eso foi sexa, un eu creo erro... que perdón, eu non creo que excederse na propia feminidade sexa desobediencia. Das normas sociais impostas á feminidade que se considera controlable. O non é No, casualidade que as controlable non, prostitutas, que as se mulleres que sí, están como no claro, pero é no que aí submundo. claro, pero que aí entramos na cuestión de clase. O sea, na cuestión de que está ben visto da clase alta, do que está tal, pero non é unha cuestión de desobediencia. Non só de Non sei clase, se me explico. Pode ser clase baixa, se pretende ser unha muller de ben, de moralidade correcta, as uñas ten que ir ata certa lonxitude, igual que o maquillaxe pode ser ata certo punto Claro, descarado. pero a A esa idea pregunta, de desobediencia creo que se claro, refire Pablo. pero a claro, pero eu non o concibo como desobediencia porque a pregunta é: a muller de clase alta que leva, pois, as uñas perfectamente, ten a opción de realmente non, porque non ten a opción de saírse da súa clase realmente Por nas iso uñas. desobediencia. Por eso é desobediencia, claro. Levalas máis longas do razonable, do que está ben Claro, visto. pero é que eso non, claro, que eu non o percibo, o sea, a miña percepción non é que sexa desobediencia, é que es doutro status, es doutra clase social. No, Porque o sea, eu non desobediencia necesariamente. concibo dentro de ti móveste nuns parámetros e sobrepasas eses parámetros, pero é que
ti xa non te moves neses parámetros se non pertences a esa clase. Entón podes Pero facer cousas porque distintas. estás vendo como clase alta, clase baixa ou clase Claro, media, sí, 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 sí. pero tens que pensar Sí, que dentro da mesma clase, en plan clase baixa, a muller que está dentro da moralidade pode ter as uñas ata certa longitude, pero a muller de clase baixa que quere romper con esa norma social por razóns que sexan, por eso. Eu penso, por exemplo, o típico exemplo que se me ocurre é a exageración de todos os rasgos que se consideraban femininos no mundo do espectáculo de Cancán, por exemplo. Xa, pero Simplemente están é que eu desobedecendo creo a que norma. aí, claro, pero é que eu creo que aí entra unha división dentro da propia clase baixa que é a xente que se move no mundo do AMPA, porque Sí, entón sí, sí. sigo vendo como, o sea, sinto, eu non consigo verlo de outra forma. Sigo Claro. vendo como unha división de clases dentro da propia clase baixa, non? Porque a xente que non pertence ao AMPA tampouco vai poder facer iso. De todos os Bueno, modos, é outra maneira de velo, quero decir, tampouco a cuestión da clase bona retomar agora, o que sí penso que unha crítica que me parece máis importante no que dicías é a precisión do tempo, non? Eu usei a palabra contemporáneo, que é unha palabra moi imprecisa. Cando queríame referir, eu usei unha palabra incorrecta, fundamentalmente as ficcións do século XX en adiante, vale? É certo que o uso das uñas é distinto, e disto vou falar agora en relación á clase. Mais antes diso, é certo que dicía Alba de que en tempos anteriores, en outros contextos, os homes poden usar tamén as uñas como forma de lucimento, non? Isto é interesante porque tamén constitúe hoxe en día, ou nesta contemporaneidade entendida de unha maneira máis largada, unha forma de desobediencia do que debe ser unha masculinidade e do que debe ser o sistema de sexo-xénero, digamos. E isto a ficción ten aproveitado moito precisamente para crear un efecto de terror, que é un terror represivo, non? Mostrando o suxeito masculino que leva uñas longas, desincentiva ao público de facelo porque o considera terrorífico. Penso, por exemplo, en Bump, do Metal Gear Solid, non? Que tamén ten as uñas longas. É un exemplo que se me ocorreu moi claro desta ambivalencia sexual é este vilán das supernenas, das Powerpuff Girls, que é coñecido precisamente polos seus pronomes. Him en inglés, el en portugués, en castelán, que como recibimos. Este vilán De diaño, que sí, que un é diaño, sí. un e é además leva é un definido como cancán, home un polo seu ou algo así. sí, sí, polo pronome que é o seu nome é definido como home, mais leva trazos moi exagerados de feminidade. Maquillaxe, carmín, lápis de ollos. É curioso que as mans xa non é que teñan as uñas longas, é que son pura uña, son pinzas de caranguexo, sinalando precisamente como a garra animal acaba por ser a exacerbación absoluta do atributo femenino. Que guapo. Nunca pensara, que guapo. Pois sí. A ver, eu aquí tamén teño algo que dicir, porque eu creo que xusto a personaxe da que está falando Pablo, pero é tamén outra perspectiva. Está asociada a un arquetipo de personaxe que utiliza bastantes veces Disney, na miña opinión, porque as supernenas, se non me equivoco, son de Disney, que son os petimetres, que se criticaban tamén, vamos un pouco ao século pasado, o século XV, por aí pensemos, ou para atrás, que se criticaban por ter conductas asociadas á muller e estar moi interesados na moda e coidar moito a súa imaxe persoal, porque además xusto esa personaxe é moi completa, porque ten, creo que os labios pintados, levaba un tutú ou un cancán rosa. O rosa foi unha cor que empezaron a utilizar os homes, igual cos tacóns. Logo xa non, isto vou non explicar agora, non? Porque o das uñas vai moitas veces ligado das prendas, o que decía antes, prendas, maquillaxe. E os tacóns, por exemplo, comenzaron sendo utilizados por homes, e a cor rosa tamén, ata a fin do antigo réxime. Falando sempre, claro, de clases altas, e o home asume en gran medida o papel de ostentación de riqueza e posición social a través da vestimenta, e a partires da Revolución Francesa, da man da Revolución Industrial e co ascenso da burguesía, confórmase o traxe actual de home, non? A visión máis actual que temos, negro, de cores sobrias, en decoracións, e a muller é aí cando asume o papel de floreiro e expositor da riqueza familiar. Entón, eu creo que neste caso que di Pablo, ou neste último das supernenas, que sí que está a figura do petimetre. E se pensades noutras pelis de Disney, tal vez deades sacado outras figuras que creo que encaixan nese perfil.
Sí, eu en relación a isto quero aproveitar para recomendar o libro de Daniela Ferrández, A defunción dos sexos, que está en Xerais, se non me engano, onde fala precisamente disto, non? Ela non fala exactamente do petimetre, pero sí dos comezos, polo menos que ela chega a registrar na Galiza, deste fenómeno de persoas asignadas homes que comezan a explorar a vestimenta femenina, que moitas veces usan o espectáculo como lugar de exploración desa identidade. E despois, unha indicación sen máis, as supernenas non son de Disney, non sei, Non. creo que son de Cartoon Network, pode ser? Cartoon Ah, Network, pode non, ser, Cartoon pode Network, ser. que eu creo que é Certo. Cartoon Network, sí. Pode ser. Cartoon Vale, Network. é O igual. debuxado parece de Cartoon Network, vaya. Claro, é igual, aplica igual, quero decir, tamén nos Looney Tunes tamén había personaxes deste tipo, quero decir, aplica igual. Ainda que un pouco off topic, simplemente por comentalo, sobre a figura dos petimetres falase nun libro que estiven lendo eu estes meses, que era sobre a historia do espello, porque dicía que, bueno, no libro explorábase a idea de que a figura dos petimetres aparece en realidade é unha figura máis ben moderna, como do século XVII, por aí en Francia, asociado precisamente á aparición dos espellos en espazos privados. E entón, como que había xente que acababa como obsesionada coa súa propia imaxe, a capacidade como de aprender todos os xestos e tal, e, bueno, pues as uñas estaban dentro desa lógica como de autoimaxen moito máis percibida, non? E como que se creara como unha especie de clase social de xente que acababa como obsesionada con eso, e eso é o que chamamos realmente petimetres. O sea, realmente a palabra é francesa, ven dese momento. É curioso. A verdade que é un fenómeno histórico extraño. Pois ata aquí definindo a movida, non? Creo. Paso a explorar o terceiro ámbito de No. cuestións, que penso Ya, que Vale, Feira, perdón, estás lin mal. fuerísima. Efectivamente, quedábame un Foi 3. abril. Perdón, que lle din pa baixo aquí. Perdón, lamento. A súa majestade, ten a palabra. Penso que de feito non subí o comezo da miña intervención, así que perfecto. Nada, dicía iso, que vou comezar o terceiro ámbito de cuestións, o relativo á pobreza, que penso que Alba xa anticipou bastante. Eu pensaba en comezar citando a máis grande, a Bandial, que non sei se lembrades unha entrevista que lle fixera Ernesto Castro no 2017 ou 18, non sei, Clásico. que lle preguntaba que por que levaba as uñas tan longas, non? E ela dicíalle que porque era unha especie de signo de riqueza, de clase alta, porque, como dicía Alba, quen é de clase alta, pois non ten que usar as mans, e, por tanto, pódese permitir iso. E isto, que, de novo, que dicía Alba, é completamente certo, pero penso que só parcialmente certo no capitalismo contemporáneo terciarizado, centrado no sector servicios, en que vivimos hoxe en día. Porque, ao final, para traballares no computador nunha oficina, o tamaño das uñas non é tan importante. Ben, se tes unhas uñas exageradamente longas, sí, non? Pero é menos determinante. É máis fácil non rompelas, por exemplo. E penso que hoxe en día, así como ata agora falamos das uñas excesivamente longas, un tropo que cada vez se introduce máis, sobre todo nas películas de terror, é o das uñas lixeiramente longas, masculinas, que xa non refiren a masculinidade, senón a clase directamente, porque esas uñas descoidadas son sinónimo de pouco aseo, fundamentalmente. E adoitan aparecer cheas de terra, de cotraña, non? Cando nunha ficción audiovisual, sobre todo, se quere mostrar unha persoa pobre, e que nos fique claro que son pobres, porque os pobres teñen que ser moi distintos de quen sae normalmente nunha película, pois precisamente faise un plano das súas mans, non? E vemos que ten, pois, todo ese lixo metido entre os dedos, non? Ás veces de maneira moi exagerada. Entón, a pobreza, a través das uñas, é considerada como abxecta, asquerosa, repugnante, en fin. E penso que iso hoxe en día ten máis potencia que o contrario, que as uñas excesivamente longas. Acabáseme de ocorrer, de feito, relacionado con esta idea, que o tema das uñas asociábalo co terror, non? Como co que está mal, non? Coas cousas que poden ocorrer. E dentro desa mesma lógica moitas veces son as novelas ou as historias de crime. E no fondo as uñas moitas veces xogan tamén un papel nas historias de crime, xa dende Sherlock Holmes, o rollo este de que se te quedou terra debaixo das uñas porque estiveches enterrando un cadáver en determinado sitio, pode atopalo pola terra en concreto. E esta mesma idea aparece en CSI, en un montón de ficcións modernas, onde as uñas son como unha especie de repositorio do crime que cometiches, pensado así, unha cousa guai, pensado nesa mesma idea, sabes? Non é só marca de que eres mala xente, senón que é o sitio polo onde vamos a atopar o crime que cometiches, o pecado que cometiches, non?
Claro, é que a idea de fondo é que non podes escapar da túa clase, porque inda que a mona se vista de seda, se ensinas as mans, vai ficar inda que sexa un átomo da terra que traballaches, e vas seguir sendo pobre. Que movida, que guapo, Non necesariamente tampouco, o sea, sí, creo que está un tópico asociado á pobreza, pero non tanto a mellor á pobreza como a certos traballos. A certos traballos vinculados á terra, porque, por exemplo, unha lavandeira non vai ter, non sei se me explico, porque tamén o estás enfocando mellor desde unha perspectiva masculina, unha lavandeira vai ter as mans feitas un cristo, pero non as vai ter cheas de terra, por exemplo. Xa, pero a mostra que estén as mãos escaralladas, igual que ti tes as uñas Sí, escaralladas, sí, pero quero decir, entón tamén é unha mostra de, ou por exemplo, escravos, etcétera, pero eu que acabei de ver esta semana a serie esta de Black Sails dos piratas, que recomendo, a min encantoume. Por exemplo, o feito de ser pirata tamén implicaba, porque aparte hai unha oposición moi grande entre pirata e mariña inglesa e xente de estatus, e como se van corrompendo mellor os marines ingleses que acaban sendo piratas ou facendo o mesmo cos piratas, e vanse ensuciando, pero completamente. Non só as unllas, o sea, os piratas xa os asociamos con máis sucidade, depende do estatus de pirata que teñas, se es Capitán Flint va a ser máis limpo, se es outro. Despois hai un que é Pablo Pesado, o sea, Pablo, esa serie tes que vela porque esa es ti versión hiper musculada e Vaya E logo que fantasía. pensas que fixen estes meses. Claro. Que? De verdad que sí. De verdad que sí, o sea, nesa serie Pablo Pesado está facendo de Billy Bones, é Pablo Pesado, prométolo. Pablo en prisión Entón, estivo facendo press de banca, vale? Flipante. Entón a historia O é que, petado. bueno, Billy Bones vaise corrompendo e a medida que se vai corrompendo está máis sucio. O sea, salen as mans cheas de merda, as uñas cheas de merda, pero despois chega un punto en que está el todo cheo de merda e feridas. Entón creo que tamén hai esa progresión que ten que ver con como eses personaxes ten que ver ca corrupción, non sei dicilo, interna do sistema, chamadelle como queirades, pero tamén ven un pouco por aí. Sí. Claro, Alba, eu estou de acordo, pero a cuestión é que estamos en Valeiro Uñas, non Valeiro Uñas, higiene corporal, entón había que centrarse, pero si tes razón. Sí, Normalmente, se hai sucidade, é homoxénea, non? Pero gosto da idea de pensar que sempre hai un punto do que non te podes librar. Tamén son os dentes, por exemplo, non? Ou o cabelo tamén. A calvicie non ben distribuída, digamos, por parches, adoita aparecer como sinal de pobreza. Como esta persoa que non se pode cuidar cando é unha cousa accidental, digamos, non? En fin, non quero enredar demais, pero é interesante a cuestión. Chega máis o das uñas, porque o da calvicie pois non afecta a todos, nin afecta a todos igual, e o das uñas sí. Non? Sí, o sea, efectivamente. Bueno, pois agora sí, non? Rodicio, podo introducir a Fundando no Pozo. Xa sabedes aquí, para as que perderan xa o fío dos valeiros perfectos, pois isto ahora introducimos ideas, imaxes, historias, non? Imaxes quero dicir mentais, non? Bueno, estaría ben poder introducir... Se o vedes en YouTube, creo que Rodicio a veces solta algunha imaxe do que se está falando. Alguna vez se fixo isto, Sí. ¿no? Intento, Inténtase, pero bueno, a edición... pero claro. Pero vaya, nos lanzamos imaxes, lanzamos ideas, non? Ou personaxes, libros, obras, non? Que creemos que son interesantes neste tema. Entón, non sei, eu creo que Rodicio pode ser o primeiro xa en lanzarnos unha destas exemplos, non? De unllas interesantes na ciencia ficción e na fantasía. Sí, ademais, gústame para abrir porque penso que non ten moito comentario interesante. Simplemente parece unha figura interesante. Sí que dá para quizáis pensar que se fixo poucas cousas coas unllas na ciencia ficción a nivel do que poderíamos falar como cosmético, non? Como que hai como toda unha industria multimillonaria de pintar as uñas no noso mundo real, pero non se imaginaron cousas moi locas cara ao futuro con isto, non? E o único exemplo así, verdadeiramente así de idea loca de ciencia ficción que se me ocorreu é nunha peli que non me acordo de que non é, supoño que dos anos 80, non? Ou de principios dos 90, a de Total Recall, a de Schwarzenegger, sí.
en realidad é un doble e está todo o tempo xogando como que está no mundo real ou non e tal. En Marte, creo, se non me acordo mal. Sí, me encántame que non como que para definir a película fagas o spoiler absoluto da película e digas, no, esto non podía ser a de Schwarzenegger en Marte ou no, era simplemente o doble. O sea. Pero bien, vale. Joder, bueno, spoiler, tío. Bueno. Quer dicir, ni sequera bueno, por lo menos para min a gracia non é dubidar de que é real ou non, senón de Que por certo das caras ten que poden usarse ten un remake esta película logo con Colin Farrell. Víchelo, ti, eu non o vin. Sí, pareceume peor, sinceramente, como comentario e tal. A de Schwarzenegger é un clásico, do ano 1990, que decía así, entre 1990, Mallao. Mallao, de aquí Sí, por aí, tal. tío, sí. E comentabas o das uñas, é que había hai pouco, non sei, curiosamente, destas cousas que comenta uno, e había hai pouco. E sí, que dime co das uñas, e pareceume tamén un exemplo, cando falábamos de preparar o programa, dixen, hostia, a verdade esta da, que parece como un rollo de holograma, non? Parece así un pouco que funciona como que cambian, non? Automáticamente ou tal. E sí que me pareceu das poucas referencias unha cousa na ciencia. sí. Sí, na ciencia ficción que dis, que podo facer coas uñas en rollo, pues, pintado automático, holograma por riba das uñas, non? Algo así. Dende logo sería máis básico. E logo eu creo que en cousas de tipo cyberpunk ou perdón, cyberpunk refírome ao xénero, vin en Ghost in the Shell e tal como que se desfacían as uñas en varios cables e te clavan moi rápido, así un rollo moi futurista distópico. Como? Pois un rollo algo Que así, é que non sei desfacían, se eran non sei se eran os propios dedos os que se desfacían como en moitas extensións ou se eran só as uñas, non me cabe a mí na cabeza, pero a idea podría ser válida como que saíra das uñas, dame igual, non? Como para que tecleara así como moi rápido, en plan, o tema. Foi unha das poucas cosas así que vin como de extensións, non? E biomecánicas do tal e que utilizar así, pero bueno. Está un pouco, sí que estou de acordo, puño como un pouco como cabeceira, porque, xente, se sentides que non poñemos exemplos moi locos, é que eu non recordaba ningún e o que busquei foi un pouco decepcionante. Nese sentido de en plan as uñas como adorno estético en facer cousas tolas e tal, que penso que no noso mundo e na realidade xa hai xente tendo uñas moito máis extravagantes, como con mini dioramas pintados nos dedos, do que se aproveitou na ciencia ficción históricamente, vaya, como un elemento claramente de ornato futurista que está por explorar, creo eu. Xusto ia dicir, que así off topic, que Instagram por algún motivo decidiu recomendarme de maneira moi sistemática vídeos de manicura louca, ¿no? Entón, como que integran nas uñas un afialápis ou cousas así, ou non sei, un pequeno un lápis, un borrador, cousas así, non, que ninguén querería levar iso, non é práctico, é contrario, máis práctico levar un estoxo. Como moi claro, de inútil, ¿no? Falando de inutilidade, ás veces os logaritmos estos, ¿no? Como funciona? Bueno, logaritmos dicen. Algoritmos, que non son algoritmos, que son guías, pero bueno, da igual. Pensaba en que eu teño nunha das contas que manexo, non? Institucional. Nun en concreto, como que non sei por qué hai a hostia de recomendacións de xente cortando as uñas, non? Como que hai a hostia de vídeos en internet, como que, igual que es esto de que hai explotando granos e tonterías deste tipo, pois hai un, porque busquei, non? Dixen, pero isto por que hai tanto? E como que hai xente que lle gusta ver como hai xente que fai pedicuras, manicuras destas así moi jodidas, non? Ademais, e non para de recomendarme estas mierdas e non quero tirar a pedra esconder a man de que algún digo, coño, a ver esta mierda, poño aí e vexo como lle fan a manicura a, eu que sei, a Paco Fernández non sei onde, non? En uñas en Sonia Nails, non? Algo así, supoño, non sei. Pareceme increíble, non? Pero é verdade o que comenta Pablo de que hai un elemento como moi extraño de meter cousas nas mans. Se xa o vin o do filalápis, a verdade que me parece fantasía e que me estou imaginando claramente unha película tipo Blade Runner onde a xente ten como obxetos vintage do século XX que xa non teñen ningún uso práctico postos nos dedos, sabes? Unha cousa así. Parece unha idea potentísima, en realidad. Pablo, que máis tes por aí? No, ten aquí Alba ten. Pero das malas de Disney creo que falamos xa. Sí. Bueno, hai outra cousiña aí. Sí. Tes razón. Tiña notado o de, a ver, é que eu creo que o das uñas tamén é un elemento moi utilizado no terror, tanto para dar medo, pois o exemplo que puxen foi o de The Witcher e Astrige, non? Que é o primeiro malo que aparece, o primeiro monstro que aparece tanto no libro,
se non me equivoco, como no videoxogo, que era a filla maldita do rei de Temeria, non? Entón, pois iso, ten garras, tamén ten unha dentadura, etcétera, etcétera. Pero tamén estabase me ocorrendo agora, mentres falabades, que no terror tamén se utiliza para infundirlle medo ao espectador, por exemplo, cando é utilizado como elemento de tortura, non? O de arrincar as uñas, que É que aparecía doen. tamén en Xogo de Tronos. Ostras, Entón, É que das claro, cousas é máis outra dolorosas maneira, do... claro, é que é outra maneira de infundir terror e ao mellor en películas de medo que non son, bueno, que ou de misterio que non son tan descaradas, o típico de o protagonista rompe unha unlla ou tena que arrincar porque a partiu ou algo. E esa imaxe que lle queda ao espectador, que ás veces é moi potente, pois era o que se me estaba Sí. pasando agora pola cabeza. Que guapo. Estou pensando Agora, nunha escena de tortura super incómoda en Old Boy. O que pasa é que non lembro sí. se eran dentes ou uñas, pero É que son os dous terrorífico. como dous Son os elementos dous, de moita grima, non, que provocan no espectador ou no lector e tal, non, de unhas e dentes. Eu acordo que me ben traído, Alba, a verdade, porque lembro que unha das escenas a única escena, probablemente unha das escenas de tortura que habían perdidos en Lost, era precisamente cando interrogaban a Sawyer, era Said cumprindo todos os todo, como se diría estes que se hicieron chico, todos esos estereotipos de os estereotipos árabe, tal, ¿no? A árabe tal, e a tortura que utilizaba era con espinas de bambú, bueno, facía como pequenos puñais de bambú, eran entre as uñas, non? Que creo que era das cousas máis dolorosas que hai no mundo. Mesmo ti, algunha vez nos pasou, non sei se xogando con paus ou tal, metestes unha astilla na uña, é super doloroso, super doloroso. Non, bueno, pero interesante. En The Voice, onde había o personaxe este que se podía facer pequeno e utilizábano como para meterse debaixo das uñas da peña e tortura. Bueno, non sei se me estou inventando agora mesmo isto xa. Hostia, pero parece boísimo. Sóame algo así, non? Sí, pero non o vi metido nunhas uñas, vino metido noutro sitio. Outro sitio tamén Efectivamente. se meteu, pero bueno, era o rollo, sabes? Tens que meter debaixo das uñas. Pero a idea é boa, a idea, non me acordo se é real, pero pareceme verdad bastante chula esa. Se non é vero, é ben Eu trobado. apostaría por esa idea, de verdade. Máis cousiñas de unllas, Pablo. Non, ia comentar aquí ao rodicio unhas cousas de Naruto que eu non lle quero destripar. Sí, sí, pero- sí. Perdón, sí, sen problema. confundín acordo do uso guión coas de Rodicio, por favor. Sí, además que me levo un montón de tempo aguantando, xa falamos antes das uñas negras e tal. Sí. E que por algunha razón, probablemente porque estou como no meu arco de anime, en realidade levo como uns meses que só vexo anime prácticamente. As primeiras uñas negras nas que pensei para o Valeiro Uñas son as uñas negras que teñen os de Akatsuki. Bueno, uñas negras Itachi, estou falando de Naruto, vale? Pero os malos dunha especie de banda organizada terrorista que se chama Akatsuki, todos teñen as uñas pintadas de diferentes cores. Creo que Pain ten as pintadas de vermello, Itachi ten as de negro, bueno, e tal. Un pouco explorando esta idea, porque sí que é verdade que verdadeiramente é moi icónico lembraste, quero dicir, porque son os únicos personaxes de un anime que ten como 600 capítulos e hai como 1000 personaxes, non sei cantos hai, pero hai moitísimos personaxes, son prácticamente os únicos que teñen as unhas pintadas e que está deseñado o personaxe de tal maneira que verdadeiramente recórdalo, non? Buscando un pouco en internet a ver a xente que pensaba que podía ser a explicación, apareceron algunhas ideas que me pareceron graciosos, que era que algunhas relacionadas xa con cousas que xa falamos, incluso, que era a idea de que as uñas, por exemplo, cando tes ictericia tal, se poñen amarelas, ou poden como ser unha primeira manifestación de algún tipo de enfermedade que te está afectando, non? Entón pintalas pode ser unha especie de protección en combate para que o outro non saiba cales son as túas Que tes debilidades. ictericia. Ictericia, sabes? Atacaré a hígados. En plan, no, o tipo ninja rival en plan pensando, cáncer de fígado, este palma, pronto, non hai problema, non me moto aquí, nada. A miña técnica será esperar. Espera. A preocupación do tipo da Katsuki, terrorista hiperformado buscando dominar o mundo, que non se entende que ten ictericia. Joder. Joder, debe ser como o rito de paso de meterse en Akatsuki e pillar a ictericia, sabes? En plan, todo xusto con Ou se ten manchas blancas, non? Que se decía que era por falta de calcio, que creo que non é así, creo que isto é máis unha lenda urbana que outra cousa, evidentemente. Decía, non ten falta de calcio. Wow, increíble, non? Como estrategia nunha pelexa letal, non?
Itachi non quere que os seus inimigos saiban que é vegano e que non toma leite de vaca. Mira, leva Eh, moitísimo tempo sen tomar leite. Bueno, a outra teoría era, que tamén parece moi divertida, que era, sabedes que en Naruto hai varios ninjas que teñen como a capacidade de suplantar ao outro, non? Como imitar completamente a súa apariencia física. Entón, a idea era que se pintas as unhas dunha cor é máis difícil facer un clon teu, pode ser como unha pista que teñan os teus aliados para detectar que realmente estás sendo clonado, que me parece tamén cutrísimo como idea, pero Pero bueno, deixámoslo en plan, aí. sí, porque se me acordo eu que Itachi ten as uñas negras, pois o tipo que vai clonarlle a Sí, pinta sí. enteira, pois tamén, digo eu, pero bueno. Sí. E logo- entón, en realidade, di, Charlie, di. No, lo decías ti, non? Que logo queda a terceira opción, supoño, de posibilidade. Claro, que a terceira opción é que para ser guais, para ser fabulosos. Que penso que é a verdadeira, o sea, realmente Sí. é a única razón seria como para decir esta xente. E ademais porque sí que pata moito cunha narrativa que hai na serie que efectivamente estos son como ninjas moi poderosos e moi guais e moi outsiders. Conectado un pouco co que falaba antes Pablo da pintar as uñas como símbolo de desobediencia, non? Como que está rompendo algunha norma social que está implícita de que non deberías levar as unhas pintadas. E de feito penso que na modernidade, non, nos últimos anos do século XXI, a idea esta dos homes pintando as uñas vai un pouco nesta mesma liña. Ten como contraposicións en varias obras de ficción, penso agora estábamos falando de Naruto, pero penso por exemplo en Spike de Buffy Cazavampiros, que era como así o vampiro medio malote que tamén levaba as uñas pintadas de negro, non? Pero iso Mais, tamén é eu- porque na cultura emo sí. é moi común pintar de negro as uñas. Penso que Sí, igual mesmo a cultura emo tirou uno de aí, non sei. Non o Pode sei, ser, tamén hai un pode ser anime, moi claro. Tokyo Ghoul, o Ghoul, non? Más ben, Sí, Tokyo Ghoul que o protagonista, bueno, como cando se transforma, o sea, ten como o status normal, non? Pero cando se transforma, cambia o cor de pelo, ponse típica Son Goku, non? Pero as uñas cambialle de cor tamén, aparecen negras, non? El como o pelo pasa a ser blanco, pero as uñas pasan a ser negras, non? Non sei se queren significar como rollo podrido de Ghoul ou non sei moi ben, ou simplemente porque é guai e xa está, non? É parte da demostración de poder, pero tamén pasaba nese Eu eido. creo que con respecto a Naruto a hipótese boa é que é moi guai. De feito lembro cando cheguei a ese arco, non sei que idade tería, pero sería adolescente, flipábame. Eu tamén quería pintar as uñas, o que pasa que non tiña valor para facelo, tal, pero gostaba moitísimo. E así pensando nunha hipótese posible, alternativa, penso que ten que ver con esta idea de nobreza, aristocracia, de somos os viláns, pero somos uns viláns de tan alto nivel que coidamos o noso aspecto, non? Somos a aristocracia do mal. E ten sentido como sociolóxico, non? Porque cando estes malos levan as uñas pintadas, o que dan a entender é que son tan poderosos que non necesitan prácticamente usar as mans, non? Pódense permitir adornarse porque non se van a despeinar, por dicirlo de alguma maneira. Non van romper as uñas, non van descascar o pintado. Son intocables. Sí, sí, de feito, creo que tiñas por aí apuntado, pero é verdade que levan todos como un anel que parece que vai ter en algún momento do anime parece que vai ter algún tipo de función e logo resulta que non, que simplemente tamén é como un complemento de moda que levan posto. E incluso Creo diría lembrar que que levaban- da Katsuki non ten ni pés ni cabeza para loitar, sabes? Como un símbolo de vou sobrado, non? Como sí, sí. Creo que leva un símbolo dun elemento, non? Pois un será fogo, outro será aire, como asignando o lugar Xa. no equipo, pero non lembro ben, a verdade. Non lembro, non, tampouco eu. Mais ben, sí, sí. O sea, Máis que cousiñas por pintar aí? as uñas é símbolo de ser guai, vai. Sí. Home, é certo o que falaba Pablo, eu creo que me parece interesante o tema do valor, de pintar as unhas e tal, que ainda a día de hoxe eu creo que segue sendo unha das cousas menos estendidas entre os homes, quero decir, o sea, sigue sendo unha, como se di, que é chamativo, quero decir, eu, por exemplo, no meu grupo Rechamante. no meu grupo de amigos, por exemplo, que a mellor pues, éramos 15 ou os que sexan, só hai un que normalmente as pinta.
por exemplo, quero dicir, o sea, hai unha estadística como moi baixa, non, de homes que pintan as unllas polo xeral. E o máis guai do vosso grupo de amigos, Charlie, di a verdade. o Bueno, tío é máis guai. un bo rapeiro, joder, é un rapeiro, además, que sempre o dixen, joder, aquí o tal, e Luis pinta as unhas e sempre me chamou a atención, non, de que non vexo moitos homes en xeral pintando as unhas, e moitas veces incluso solo os que vin eu, normalmente relacionados con algo casi artístico tamén, ou relacionado ao mundo do artístico, por exemplo, Bunbury pinta as unhas, non, por poñer un exemplo random na música así que me soa agora. Joder, sempre, Charlie, sempre. É o que hai, vou traigo vos calidade. Pero así dos artistas de como se di, de renome estatal ou como queramos dicir, eu creo que un dos poucos homes que xeralmente sai coas uñas pintadas nas fotos Home, promocionais. no e ámbito tal. gótico sí que era como moi típico, ¿no? O sea, os de goth metal todos os homes levan pintadas tamén as uñas. Bueno, E son xéneros que se dan máis a. É unha cuestión xeracional, xeracións máis novas está moito máis extendido, normalizado Sí, entre sí. homes, o pintado Sí, de sí. uñas, penso que nunca se sabe como evoluirán estas cousas, non? Pero podría ser perfectamente que en 20 ou 30 anos a xente desenvolva corcovas, non, é broma, estou lanzando contra non, que en 20 ou 30 anos a xente, pois, o sea, entre homes estexa normalizado. Sí, verdadeiramente entre rapaces máis novos que nós, non me resulta raro ir a unha tenda de cosméticos por la cidade do centro que haxa rapaces probando laca de uñas na tenda, vai. Que, o sea, non simplemente que as pinten, senón que están como interesados en probar e tal, sabes? No, que é xeracional estou convencido, quero dicir, eu falaba xusto, poñía o exemplo meu, non, pero seguro que Pablo, que está en relación con máis rapaces e tales rapazas, pois verá outro cambio sustancial neste sentido, como comenta. Nada, o Valeiro aproba o pintado de uñas todos os xeros. Totalmente, por suposto. Eu quería decirvos tamén que de todas maneiras, agora que falades de uñas pintadas, en xeracións anteriores tamén se facía, pero polo menos eu vino en certos círculos de música roqueira, metaleira, etc., Sí, relacionados sí, tamén, falábamos. que se acababan relacionando co satanismo de alguma maneira, non? Ou desde fora. A desobediencia, ves, Alba, a desobediencia. No, Sí, pero estaba aí. Totalmente Estaba desobediencia. aí. Penso en David Bowie ou xente así. Eu creo que iba máis por aí o tema que outra cousa, ambigüedade mesmo, non? No tema de David Bowie tamén xoga aí o tema de xénero, pero bueno. De feito, outros exemplos sí. que tiña pensados era sobre tamén é pata con esta idea de desobediencia, porque outras figuras clásicas da desobediencia é o da feiticeira ou da meiga, non? Como a muller que ten uns poderes que non debería ter e tal e cual. Unha representación que me pareceu moi, o sea, que lembraba, que me veu a mente pensando en uñas, é esta especie de vilá que hai en Naviache de Shihiro, que é como unha especie de señora moi típica señora de cidade, como moi arranxada, co pelo de moño, chaqueta de bisón. Non sei se leva chaqueta de bisón, pero na miña mente leva chaqueta de bisón, non? Proxecta esa idea, non? El pelo enlacado e tal. E dentro dese todo ese... E é meiga esta muller, non? Ten como unha serie de poderes máxicos, está perseguindo a Chihiro por unha serie de cousas que pasan no período. E un dos elementos que a identifican con este aparataxe feminino é precisamente as uñas longas vermellas, que ademais enlazan co seu poder de meiga, cos seus poderes máxicos, porque hai un momento que eu recordo moitísimo a película, non sei por qué, en que prende un cigarro sacando unha chama da punta da uña vermella, sabes, como que me parece unha escena guapísima desto de Estudio Ghibli sendo puñendo xusto o dardo no centro da diana, sabes, era boísima esa escena, é como que atrapa todo o tropo, todo iso, me parece moi guai. Total. Xusto en relación a feiticería, eu pensaba no común que é a aparición de uñas e garras como ingrediente máxico. Non teño moi claro por qué, non? Pero como que hai unha atribución de propiedades sobrenaturais enormes, de mítica escena, hai un caldeiro, non? Ou un morteiro, un mazarico, en que hai que botar algo para facer un conxuro. E sempre cae unha garra ou unha uña de algo. Normalmente de dragón, se a feiticeira ou o feiticeiro, son ricos, teñen a súa disposición ingredientes importantes, mas pode ser de outro tipo de animal, non? E pensando nisto, caín na conta de que os últimos dous Zeldas da Nintendo Switch, o Breath of the Wild e a súa continuación, o Tears of the Kingdom, teñen este obxecto como o máis valioso dos que podes acopiar.
ten unha parte o xogo de, pois, de encontrar ingredientes para facer receitas ou para mellorar armaduras, e hai 3 dragóns que voan constantemente ao ceo e que de cando en vez, se te achegas o suficiente, e non é moi fácil, podes tirarlles unha frecha, unha soa por cada encontro, para intentar desprender unha destas partes sólidas, pois as garras, os dentes, os cornos ou as escamas. E con iso, pois, podes acceder ás mellores armaduras, ás mellores pocións, todo iso. É algo que aparece nestes xogos, pero que penso que é máis común do que parece, a verdade. Cambiando de terzo, non? Relacionando o dragón con outros tipos de dragóns entre aspas, non? Cando falamos dos dinosaurios neste Valeiro Perfecto tamén, hai un símbolo Dinosaurios ou dragóns entre aspas. Moi popular, moi mítico, que era a unha curva, non? Do Velociraptor de Parque Xurásico, que é un, lendario, eu creo, por varias escenas ademais da primeira película, non? Alén de que o doutor Alan Grant, non, levase unha, non, como un símbolo case religioso, non, que case leva aí como colgado do peito, vai con ela, acompaña, non, como símbolo do seu traballo, de todo isto de estudo. Realmente na película hai unha escena mitiquísima, non, que cando están os velociraptores buscando aos netos do doutor Hammond, que petan no chan con ela. Aí como un momento que a uña fai taca, taca, taca no chan, non? E quedou así como mítico. E logo están hasta as camisetas, non? Do Velociraptor, o símbolo do Velociraptor non é a forma da cabeza como no T-Rex, que é outro clásico, senón que neste caso son a uña curva, non? En Dino Crisis, por exemplo, a portada do Dino Crisis na versión PAL era a pata do Velociraptor, que eran os inimigos ademais máis comuns no xogo. No Turok tamén era como como xa pasado, Sí. algo que xa arrañara, non? Era, sí. Entón pareceme super chula. Logo, ademais é das poucas cousas que son, quero dicir, o Velociraptor que nos poñen nas películas e tal, non existe, non eran así, logo xa avanzou moito máis pequenos, agora que se levan plumas, todo isto avanzou moitísimo, non? Pero vaya, o da uña sí era así. O sea, nos esqueletos originais sí que podemos ver esa pata curiosísima da uña en curva que, como se decía, probablemente sería para atacar, para despedazar ou para sujetarse a presa, etc. ¿no? Algo moi bonito. Algo moi bonito que dirían por aí. Non sei se ti querías tamén comentar algo, Pablo, desta... Sí, que me parece súper interesante esta uña, esta garra de Velociraptor de Jurassic Park, porque vai en contra de prácticamente todo o que dixen, non? É como a impresión do tropo do que contaba na primeira sección. Porque, este obxecto que leva o protagonista, o líder da expedición, como dixeches ti que levaba o no pescozo, en vez de ser un sinal de feminidade ou de animalidade, é xusto o contrario, é un sinal da virilidade deste líder, non, que é o líder ritual. E por que esta uña funciona xusto o contrario? Precisamente porque non é súa, non? É a uña do outro animal, que confirma o varón, non, como líder por ter derrotado pois xusto aquilo que se lle opón no mundo simbólico. O animal, a muller, o pobre, neste caso exclusivamente animal, non? Pero este uso da garra como obxecto ritual, como mostra de eu merezo ser o líder da tribu porque derrotei o león, neste caso un dinosaurio, pareceme tamén unha función política interesante. Sí, eso todo resúmese en Quina ten máis grande, pero bueno. Sí, básicamente. Evidentemente. Estaba falando moita gracia, estamos falando de dominar os animais, estábamos escoitando ladrar cans de fondo e non é un efecto de son, vale, xente? É a realidade que É a realidade supera o Valeiro en ocasións. Rodicio, tiñas ti por aí tamén algunha cousiña? Nah, pero isto é unha coña, simplemente é que dentro das imaxes que me veiro pensando en uñas, non podo evitar pensar nun gag de Padre e Familia que me fai moitísima gracia, que é este momento en que lles cae como residuos radioactivos a todos os membros da familia e en vez de desenvolver cancro, que é o que pasa se te caen residuos radioactivos encima, desenvolven poderes, non? Todos teñen como poderes interesantes, tipo super velocidade, super forza, super flexibilidade e tal. E Meg, dentro de que sempre é como a pringada da familia, ten o superpoder de poder alongar as uñas a súa vontade. O único poder que lle deu o material radioactivo é poder alongar as uñas. E non sei, pareceme como ao mesmo tempo moi acaído por algunha razón que non son capaz de comprender, pero non encadra con nada dos valores que lle demos durante todo o programa as uñas. Entón non sei nin como colocalo. É unha cosa que me fai moita gracia. Sí, era dos míticos superpoderes inútiles, non? Sí, pero por qué? Claro.
Eu penso que Pablo, ten que ver perdón. coa asociación das uñas ao noxento, en xeral, como esa parte de ti que creces sen o teu consentimento e, por tanto, unha cousa como moi corporal, non? Entra case, se excede certa longitude e non é coidado, pois no reino das feces, dos mocos, das excrecións, non? Mais, en fin, A que ver, pensando nisto de Pablo. Meg, Tes que sair de gastrulación. O corpo crece sin o teu consentimento, en xeral. A miopía tamén crece sin o teu consentimento, non sei, hai moitas cousas que crecen sin o teu consentimento. Ya se miopía, joder, Alba, estás traumatizadísimo por estar embarazada, Sí, sí. Hai cousas que crecen sen o teu consentimento. Home, no. En fin. No, é que me fixo gracia de son correctas. de todos os modos, que eu non quería chegar ao tema dos mocos, antes quería pensar que ese poder que é tan inútil en Meg realmente é o poder de Sabretooth nos X-Men, que é o rival de Wolverine, non? De Que Logan, ten este poder de ter as uñas grandes. E non queda moi claro exactamente porque é un poder tampouco. E preséntase como o oposto a Lobeto, que ten as garras que lle saen, non sei como se chama esa sección da man, pero antes das falanxes, digamos, iso, preséntase como o seu oposto, pero pareceme injusto, non hai competición aí, non? Un ten aí uns osos recobertos de metal e outro ten uñas. E por iso mesmo sempre me dou como moitísima grima cando aparece en pantalla, porque está atacando con iso e penso, joder, que vai romper unha uña ou precisamente neste imaginario da tortura coas uñas, non? Atacar con iso ten que doer moitísimo, é super desagradable. E penso que por iso nunca prosperou moito como vilán, non ten moito seguimento de fans, é como... É un personaxe está aí. super random o de antes de Sare, non? Sabretooth. Pero ainda hai pouco estaba lendo algo sobre ele. Creo que en algún momento, en algunha historia, sí que chega a ter adamantium, non? Ao final, porque conste que o de Lobeto de Wolverine é que non... O seu poder non é ter adamantium, o seu poder é a curación, igual que Sabretooth ten o poder de curación, tamén bla bla, superforza e todo isto. Son poderes un pouco random os que lles queron estes tal, porque as garras de Lobezno, inda que si sexan un superpoder, non queda moi claro por que as ten cando o seu superpoder é a curación, non? En plan, Verdade, non ten moito sentido, non? A ver, pero non vistes as pelis? Vos, de verdade, en fin. O das garras de Lobeto inxectáronllas, o sea, No. A que non veu as pelis aquí foi Alba. Fuches Xa ti, nin podía os com- facer eso antes de ter nada inxectado. Lobeto tiñas agarras A ver. de oso. E o que lle pegan deste de líquido adamantium que se solidifica nada máis. E agora perdínme. A ver. Ahora estou A ver. escoitando un coche. Vale, escoito, a ver, espera. Lobeto, o seu superpoder é a curación extrema. Que Sí, pasa? eso Que por sí. algún motivo random ten garras tamén. Isto é así nos cómics, garras de oso. Vale, unas películas. Vale, Como nas el películas é a peli na que ellas meten de adamant. Sí, non? Sí, claro, No, que hai un fai momento, No, xente. hai un momento na súa historia que como ten ese poder de curación, deciden que é o único mutante capaz de sobrevivir a unha operación que é a de inyectar adamantium no corpo, no seu esqueleto e volverse de adamantium. Pero non é que el tivese ese poder de adamantium, simplemente unha operación posterior onde el sobrevive por o seu poder. Vale. Isto explícase en Wolverine Origins. A cuestión é que ten dúas mutacións diferentes e non relacionadas. Ten por un lado osos demais, o cal é unha putada, e por outro lado ten o poder da curación. E ben pensado, tivo sorte de que fose así, porque cada vez que lle saen eses osos, Exactamente. rompen a pel, Claro. é moi doloroso. E de Claro, feito, é algo que se explora nos cómics, como el, para performar a súa superheroicidade, ten que sufrir enormemente, incluso cando ten o adamantium, porque curar Efectivamente. curase, pero ao final están lle Mais, saindo os osos de dentro, a ver que... hai un diálogo moi chulo entre Pícara na película primeira, na de X-Men a primeira, que xa debe ser dos anos, que? 1990 e pico ou principios dos 2000, que lle preguntan ao coche, doenche cando saen? El así simplemente di, sempre. Non, que me pareceu así Sí, un detalle chulo. Sí. Pero como comenta... De E feito, despois tamén nesa película hai a escena de tortura de uñas máis extraña, que é que Magneto lle tira das uñas porque son de metal, non? Sí, Entón, sí. Lobeto é moi vulnerable a Magneto porque lle pode facer unha manicura interna, unha cousa terrorífica, verdadeiramente. E despois tamén na serie, é que eu recordaba o da adamantium, porque na serie de debuxos animados, que eu si, vin hai moitos anos, pero sí que había un capítulo no que os mutantes perdían as súas mutacións, non? Perdían os seus poderes.
E el seguía sacando as garras igualmente, decía yo ao rival, decíalle, sinto moito, pero é que isto non é mutante. Entón por eso me quedou a min o rintintín Ah, de que eran vale. de adamantium nada máis. Entendo. Simplemente quería apuntar o rollo de Sabertooth, porque eu creo que non triunfou porque é unha idea moi mala que ademais non fan nunca, que é a de crear os arquienemigos, sabes, como o típico de un tipo se enfrente contra outro, simplemente porque teñen poderes vagamente parecidos, que é como se Cíclope se enfrentase a outro tipo que bota rayos polos ollos, pero un poquito peores, sabes? En plan, que mierda é supervilán é ese, sabes? Non é esta a lógica. Nunca é que tes o mesmo poder que o heroe. Se tes outra cousa é interesante ver como interactúan entre elas, non simplemente como o mesmo pegándose, non sei. Ujú. Ujú. Mais, por aí, Alba? Pois eu creo que habería que mencionar a Black Panther, non? O que Sí. decíades antes de Meg, pero sin ser asqueroso. Pois a Black Panther, non? Bueno, non deixa de ser, para min non deixa de ser unha variante de Lobeto, non? Se sustituímos os poderes curativos polos avances tecnolóxicos e a superaxilidade e a súa superforza tamén un pouco nesa liña. E eu tamén querería dicir que nestas criaturas, ou a min parécemo que a medio camiño entre o humano e o felino, sobre todo estou pensando no caso de homes lobo e lobisdonas, e a garra é o símbolo fundamental que permite recoñecelos, non? E tamén estou pensando que incluso na serie esta xuvenil de Wednesday, da familia Addams, a última que houbo, e a mellor amiga da protagonista, bueno, é unha muller loba que non acaba de transformarse en loba ata o final e tal, pero xa ten o das uñas está. Entón é unha muller loba. Sabemos que Sí, é unha muller loba que tarde ou cedo que se acabará transformando, porque aíndas que as teña de cores pintadas e tal, ela ten as súas uñas aí a medio camiño entre uña e garra e non hai problema. sí, eu penso que ten que ver co que dicía ao comezo, non? O crecemento das uñas como primeiro sinal da animalidade reprimida. Precisamente cando esa escena tan típica, pois tamén está na terceira de Harry Potter, ou, en fin, todas as películas de lobisomes. O primeiro que se ve é as uñas crecer, irse do seu lugar, e así como saen de dentro, sae o que estaba oculto, pero que estaba aí. Sí, sí. Bueno, xa que Absolutely. saiu Mércores, que é de Tim Burton, e por facer xa a fiadiña dende Lobeto, penso que é o momento xa de falar non só da xente que ten garras de maneira máis ou menos natural, senón a xente que como que se colocaba garras que parece a priori unha arma bastante mala, pero pero é como moi icónica en varios personaxes. Xusto nese punto intermedio, porque non sei moi ben se ten explicación ou non, estaría Eduardo Manos Tesoiras, non? Son naturais, non son naturais, porque non ten mans verdadeiramente, esas non é como que se coloca eso por encima. Non recordo moito a peli, vos? Como vedes eso? Eran as A súas ver, mans. O sea, eso seguro, Sí, non Era era cera, sí. Non, meten ya é unha operación, porque el ten os brazos estaban por aí, digo por aí, non, como se estivesen tirados por aí, pero víanse un momento os brazos orixinais del, creo, algo contaban como un estroido pasado, pero nunha operación pola que el acaba tendo as mans tesoiras, sí. Hostia. Vale. Bueno, sí, vale. Unha especie de prótese delirante, non? Unha cousa así. Sí, exacto. Sí. Pues, outra persoa como que con tesoiras nas mans na que pensaba era o Freddy Krueger, pero aí sí que claramente é un tema terrorífico, non? Pasa que tampouco é pata nada co tema do soño nin nada, simplemente é como a súa arma e son No, esas el era especies de sardiñeiro, garra, non? E comentábase que eran as dúas ferramentas para o traballo. E conste que se me pareceu super intelixente o de Freddy Krueger porque ten un arma e un elemento que o fai super distinguible do resto de asasinos, non? Porque o tema do coitelo o repite Mike Myers, non? Ou outros asasinos en serie e tal. Pero o tema da man esta con coitelos ou con cuchillas, non? Pareceme super original. Eu sempre dixen que ti pensa que tes que crear un monstro, non? Ou un asasino ou o que sexa, e concibes un tipo cunha man con coitelos. Pareceme sempre unha senilidade de Freddy Krueger, tanto tamén o elemento do Cersei con liñas, non? Sí. É super... Freddy Krueger é un personaxe destes que eu digo super personaxe, de original. Non houbo outro... Ou se houbo outro parecido, era pensando en Freddy Krueger totalmente. É super interesante o tema, atacalo nos soños, tal... Super interesante. Sí, de exemplos de personaxes que teñen garras, recordaba varios de videoxogos, estaba
Vega do Street Fighter, que é o tipo que supostamente é español torero, e ten garras de lobeto nas mãos. Random, Unha cosa así. absolutamente tamén, sí. Sí, como todos os elementos. Pero se o pensas, por exemplo, o outro personaxe que se me ocorreu é Voldo do Street Fighter, que tamén é un personaxe rarísimo, Do Soul Calibur. e tamén é mediterráneo, porque é de Italia, creo, Voldo, se non recordo mal. O sea, como por algunha razón, bueno, supoño que polas razóns que apuntamos, o elemento este de ataque de garra está asociado un pouco á feminidade. E outro e o extravagante, non? E outro que se me ocorrera era vendo o de One Piece, porque como xa avisei ao principio, só vou falar de animes hoxe, que é un personaxe de One Piece que se chama Kuro, que sabe como o principio, porque eu só vin como os primeiros 100 capítulos de One Piece, que ten tamén unhas garras parecidas ás que falamos, pero a versión máis bestia e delirante posible, porque son longuísimas, son como de varios metros de longo, ten como unhas garras de igual de 2-3 metros de longo que parecen moi pouco prácticas, son como típica arma de anime que se o pensas medio minuto non ten nin pés nin cabeza, non? Pero E ademais colocaba as gafas cun xesto moi concreto para non cortarse, se a memoria non... Sí, que guapo, certo. Sí. Faime gracia, perdón, un comentario Eu que penso ahora deixei falar a Pablo un momentiño, era que me fixo gracia o principio de One Piece, 100 episodios, non? En plan, absolutamente cifra desmedida, non? Para definir. Claro, pero sabes que calquera serie sería, 100 episodios, son 5 tempadas e remata, non? Non, pois, 100 episodios, nada, o 10% de One Piece nin chega a iso. Más o menos, sí. En plan, terrible. Joder. Perdón, Pablo, fala. Non, quería explorar un pouquiño o que comentaba Rodicio, non? Destas personaxes con garras protésicas que me parecen todas relacionadas coa cuestión da ambigüidade sexual. Está en Vega, está sobre todo en Voldo, que é vai sempre cunha especie de arnés que lle deixa descuberto todo o corpo, ele está contorsionándose todo o tempo, non? É como sexual, pero ao mesmo tempo non é nada agraciado físicamente, non hai un xogo coa... É unha sexualidade como perversa en todo momento. Sí, como de BDSM, negativamente sí, algo así. connotada. Sí. Sí, pero o sea, que non ten nada de atractivo. De feito, unha representación da sexualidade super curiosa, porque é difícil facer unha personaxe tan sexual, pero ao mesmo tempo tan pouco atractiva, vaya. Pareceme pouco explorado. En Kuro, penso que isto tamén está combinado coa cuestión da animalidade. Porque fai este xesto, creo, en varios momentos de lamber a man como un gato, e isto é algo que se usa moito na ficción xaponesa para connotar precisamente que alguén está deslocando ou ultrapasando os límites aceptables do xénero. E penso moito, non é exactamente unha uña, pero poderíase ligar a escena tan xaponesa da lambida de coitelo. Están pelexando dúas persoas, unha delas encarna o mal, e normalmente o mal nótase pola ambigüidade sexual, e cando o vilán consegue mancar o heroe, colle e lambe o coitelo, ou lambe a katana, non? Non sei se vos dades de conta desta imaxe, pero é super común. Sí. De novo faino Vamp, en Metal Gear Solid. E si, Kuro faino tamén, pero coa man directamente, como un gato. Logo decides mamín que son a que me vou do tema, Non, pero isto está ben Isto acaba de ser unha prolongación moi grande. Falemos de metáforas de chupar pollas. No programa de unhas. Había, eu por engadir outro personaxe máis así que me recordou sempre a Vega, era o Amarant de Final Fantasy IX, que compartía a mesma arma, non? Estas cuitelas triples, non? Que se poñen na man. E tamén un personaxe un pouco extraño, creo, non sei se ti te lo máis fresco, Pablo, que non sei se o caches ti, a quen lle vin que estaba xogando ao 9, falaches de barcos voladores, non? Pero vaya, que tiña, é un personaxe un pouco tamén así ambiguo, creo, diferente, distinto, é un personaxe máis raro, creo, está Quina a cociñeira, pero este é un personaxe bastante turbio dentro do xogo, e se me pareceu interesante. Non é necesario conseguilo, podes facer o xogo sen telo, e estou pensando que no 7 tamén está Vincent, que tamén usa garras e tamén é sexualmente ambiguo. Total. Isto curioso. é super interesante, nunca o pensara ata que empezamos a facer a lista esta, É unha movida. Como os xaponeses empregan estas armas para marcar en concreto este asunto de... Pois, dende logo, hai uns cantos exemplos, non? Ostras, que, joder, que saquemos da manga 5 exemplos así rápido. De seguro que hai máis, se pensamos ou Ciencia. traballamos en... Science, Bueno, bitch. de feito,
pensaba usar É que este, o sea, querían- Didi. Non, simplemente quería engadir outro exemplo que acaba de sair, que é que a nova personaxe do Street Fighter, do 6, chamase Aki, AKI, non estaba presente nas anteriores iteracións, e precisamente caracterízase por levar unhas próteses nas uñas, que neste caso sí que son uñas, e van cargadas de veneno, e de novo preséntase como esta fen fatal, medio meiga, e ao mesmo tempo medio animal, porque se move polo chan como unha serpe, de maneira tamén moi sexualizada. Así que nada, unha máis Ciencia. para a lista. Un rollo druídico. Ujú. Sí, pensaba acoller este tropo, porque tamén é outro exemplo, de novo tamén é outro exemplo xaponés deste mesmo tropo, que é o personaxe esta da vampiresa, que é como unha especie de duquesa xigantesca no Resident Evil 7, se non me equivoco, que non recordo como se chama, Lady... Recordadelo, non, da igual. Lady Dimitrescu, non. Dimitrescu, sí. Dimitrescu, sí. Vale. Dimitrescu, sí. Que tamén como que, de novo, tiña esta mesma arma que no seu caso creo que tamén eran garras, que era como que se transformaba a man ou podía transformar a man nesa especie de garras longuísimas en forma como de unllas moi afiadas. E que de novo tamén é claramente unha manifestación de ambigüedade sexual. Bueno, non de ambigüedade sexual, senón como unha especie de fetiche raro Sí. sexual. Sí. No seu caso en particular asociado especificamente á figura dos vampiros. E me plantexaba eu ata que punto a figura das unllas e a da garra ten un papel central na figura mítico do vampiro. Creo que non o falamos moito, isto en concreto cando falamos dos no Valeiro Vampiros, porque está pensando que hai algunhas representacións clásicas de vampiro, penso no Nosferatu de Murnau, que sí que ten garras, as súas Sí. mans son de garra, mas é un destes tropos do vampiro que penso que despois se perdeu un pouco, se eliminou. Non teñen unllas Bueno, normais de persona. non o teño moi claro, non? Eu Porque creo que eu... non se eliminou, Di Alba, sí. Claro, eu Di. creo que non se eliminou. De feito, a última película que hai relacionada con Drácula, non sei se vistes o tráiler, pero está inspirada nunha parte do libro na que di que chega un barco a Porto sin tripulación, e só coa mercadoría, porque dentro da mercadoría pois iría Drácula. Pois a representación que fan do vampiro basicamente é unha masa cárnica antropomórfica que ten cairos, que ten unllas e que ten as ás con picos. Entón, sí, e despois, por exemplo, a ver, eu representacións de Van Helsing xa falamos, pero Drácula sae cas unllas e compite de feito cas garras cos lobisomes. Quero decir, sí que me parece que pervive aí. Despois, por exemplo, en The Witcher sae a Lamia, que non deixa de ser un vampiro, e tamén sae caracterizada con... Non sei na serie, pero no libro sí que se fala das unllas e sí que é un pouco... Non sei, eu sí que me parece que está relacionado Eu creo que sí que co se sostén, no vampirismo. tempo. Por exemplo, penso en Blade os vampiros tamén tiñan así como unllas longas, e furaban o pescozo de algún, así como para beber máis tranquilamente. Tamén penso no último non, porque xa como dije, vai saindo Dráculas cada pouco, pero o Drácula de Netflix, este que sacaran a miniserie, ese si tiña as unllas, era como unha mostra bastante clara de que tiñas unllas longas. En plan, volvemos ao tema burgués, volvemos ao tema conde, non? Pero era como un símbolo claro do conde Drácula, e sí que tiñas unllas, e os utilizaba bastante, ademais, na serie, para matar, desgarrar, beber, bueno, todo ese tipo de... Claro, de que parece de como que na figura do vampiro como que todo lle ven ben, ¿no? O das unllas, o tema da animalidade, o tema da ambigüedade sexual, o tema da luxuria como a punto de desbocarse. Joder, parecería que as E a unllas clase tiñen que ser... tamén. E a clase, o elemento de clase, clase. sí, é que, é máis, efectivamente. estou pensando en Bars Vampiro, e tiña as uñas longas, en plan aquel episodio da Casa do Terror, non? Onde Bars era un vampiro, non? Inspirado no de Bram Stoker. E dende logo si era... Tamén tiña as unllas, xogaba, incluso o Bars Bello tamén aparecía. Sí, pensando no que seguramente sexa a encarnación máis recente do vampiro, no Baldur's Gate 3, non sei se vistes algún meme, porque Ainda non. Bon, hai unha personaxe que se chama Asterión, por certo, como o Minotauro que está no labirinto, que tamén ten un conto Borxas. Pero bon, que hai unha personaxe que se chama Asterión, parte do teu equipo, que é coñecido en Twitter, en Reddit, nas redes en xeral, como Vampiro Twink. Como unha personaxe extremadamente sexual, está extremadamente cachondo, en fin, que incendiou así Vale, un ahora sí pouco que vin os as memes. redes.
Sí que vimos memes, Sí, vale. pero o tema é que non ten uñas longas. Hai como todo un xogo alrededor da súa mordedela, non? Como que non é exactamente un vampiro, é medio vampiro, entón podeslle permitir que che morda o pescozo todas as noites para que quede saciado, non? Facendo unha cousa aí super luxuriosa, pero elemento uñas, fora, ten as mans cunha manicura así ben feita, quero recordar. Agora vou Unha procurar, por se parte, acaso. a parte off topic total, Baldur's Gate 3, eu non o xoguei aínda, vexo que Pablo sí, falase dos mellores xogos da década. Isto simplemente por preguntar. Falase de que é unha burrada de xogo, pero non sei se Pablo... Unha animalada. É que eu vin Estou críticas disfrutando boísimas e a moitísimo. xente está loquísima que querindo o mellor xogo da historia da década que sí, e da historia incluso falan de non o mellor, senón un que entra no Olimpo de xogos increíbles que hai que darlle. Non sei. Sí, Por eu a comentarse verdade alguén. que o recomendo moitísimo, estou disfrutando moitísimo, pero tamén estou a xogar moi aos poucos, porque é un xénero, o CRPG que se chama, que é de outra época, eu xa non estou afeito. Perdón, Por que o C? Di, sí. Computer, porque son Ah, é o vale, rol vale, típico dos computadores. Vale. Implica un tipo de xogabilidade moi estratégica, moi pausada, a que eu xa non estou afeito, pero así xogando aos poucos, en fin, unha barbaridade. Realmente, seguramente dos mellores dos xogos que máis me están entusiasmando desde había moito tempo, seguramente desde Que Disco guai. Elysium, que non deixa de ser Joder, unha Que guai, cousa que guai, a semellante. nivel altísimo. Bueno. Alto, high level. É peor que tiña Disco aquí... Elysium, pero bueno. Vale. Tiña aquí anotado o señor Rodicio, deixame roubar aquí un momento, de abrir o melón, non, tamén de pensar os garfos, non, o tema de tal. Pero non sei se isto dá para un baleiro en sí do tema de implantes nas mans, non? Porque penso en exemplos random de Mega Man, penso en Cyberpunk, creo que hai vos exemplos que o mellor nos daban para o tema implantes nos brazos ou nas mans, porque hai metrallador, bueno, non vou aquí entrar, pero ocorrínseme agora e digo, eu creo que isto dá para algo máis, que simplemente tal. Gústame a idea do baleiro implantes, deixámolo para ali. Claro, Sí, entón, a tope, bueno, a tope. queda aí, ademais, pois tamén recortamos algo por acá. Eu só un apunte máis, unha idea máis que teña por aquí random, que era que, eu non sei, WrestleMania, WWE, pérdome nos conxuros estes, eso me quedo coa loita libre, non, como tal, onde estaban aqueles míticos Héctor del Mar e Fernando Costilla comentando, e había un tipo destes, claro, que era Kane, que tiña como técnica letal e absoluta la garra, que poñía así como a man en alto, collía outro polo pescozo e era xa un fatality, non, neste eido. E non sei, fíxome a hostia gracia. Non sei se chamaba así en inglés, non me deu tempo a buscalo, se era en inglés tal, ou isto foi unha traducción libre desta xente que ao final eran parte do show, non? E moitas veces estas cousas non teñen nada que ver como se vivió originalmente a pelexa. Pero vaya, que Kane la agarra. En plan, estaba aí, un movimento fatality. Desta nota que traes, gústeme a idea de que teñamos a discusión de se a loita libre ou o WWE é ciencia ficción ou fantasía. Que pensades que... Unha fantasmada. Teatro de Eu a Corral. verdade que nunca non A ver, coñezo, vaya, non podo houve unha época en que as vía porque meu irmán de pequeno era moi fan e de feito el chegou a ir velas en directo. Hostia. Pero eu creo que a gran maioría delas era coreografiada. Claro, pero hai un elemento narrativo, non? Hai un elemento narrativo. Sí, hai unha historia detrás Sí. sempre, os personaxes teñen motivacións e todo isto, e levanse entre eles, hai xente que se leva ben, xente que se leva mal, traicións e tal. Eu conste que creo que houve dúas épocas, non? No Estado español con isto na emisión, porque creo que eu moi pequeno non me enterei, e logo houve outra que era cando era 4, que sí como que sacaron outra vez isto, que cando vin eu esencialmente o tema de o Enterrador, e John Cena e tal, pero creo que houve unha época anterior. Eu pillei esta. Vale, sí, eu tamén, pero creo que houve unha época anterior na que se emitía, non sei onde, este tipo de programa, pero eu non o pillei. E tampouco nunca fon víao, pero tamén con certa mirada de que é isto? En plan, que decía, pero de verdade move tanto carto, de verdade lle gusta tanto a xente, sabes, o rollo estadounidense, que é unha locura o que move, e nunca acabei de... Pero na época foi unha pasada, Sí. Pero ainda hoxe move unha industria multimillonaria e tal.
Eu non hai recoñezo pensas que na versión a norteamericana. Pensemos que, por exemplo, é un arte popular super popular en México. En México leva sendo como eso, unha especie de teatro comunal onde a xente como que expresa de maneira moi exagerada as súas emocións dende hai un século prácticamente. Quero dicir, non é cousa que copiaran dos norteamericanos, sino que probablemente é un fenómeno en gran medida mexicano que os americanos importan. E o tema das máscaras de mexicano. Había o Rei Misterio, por exemplo, que era un dos míticos, así que tiñan que exportaran para Estados Unidos e tal. Efectivamente. Pois bueno. Sí, que para mí sí que hai un punto de fantástico ou de ciencia ficción, porque como que hai todo un lore cos personaxes e algúns recoñecidamente supónse que teñen poderes, sabes? En plan, Sí, que teñen Undertaker, poderes sí, que non podían máxicos. morrer, que resucitar, este tipo de cuestións. Sí, Claro, evidentemente claro. había certa Que maxia hai un no elemento asunto. que hai un elemento de fantasía ou de ciencia ficción no asunto, da loita libre, non é coña, non o dicía de coña. Moi ben. Aquí xa nos fomos un pouco do tema. Bueno, pero había que aportar este último off topic. Non sei quen queda por aí por comentar algunha idea esa facemos as maletas ata o seguinte. Nada, simplemente como peche do programa para facer a recomendación de mierda que me gusta sempre facer en todos os baleiros. A peli de serie ZW que fago hoxe é unha peli que se chama Velocipastor A Man of the Claw. O chiste é a Man of the Cloth é como o home, a xente da... non sei como se traduciría, a xente da tela, non? É que é unha maneira que teñen os anglosaxóns de falar da curia, dos curas, non? Sí. E Velocipastor é unha peli ridícula de todo punto, onde un cura que está como de misión en Sudamérica é mordido por algo e se acaba convertendo nun velociraptor en varios momentos durante da película convírtese en velociraptor. Absolutamente fan destas propostas. O sea, non nada que dicir, quero dicir, está todo dito, non? É que me encantan estas pelis nas que claramente alguén lle fixo gracia un xogo de palabras e decidiu facer toda unha trama de película. A raíz de aí, non? O sea, lanza isto e aí crea, non? En plan, non hai o primeiro ven isto e logo outro, non? A rodaxe, gastar aí para mí está claro, que esa liña creativa, vai. Total e absolutamente. Non sei, creo que tes aí un pequeno debate que propoñer. Creo que este é o do máis doado que tivemos no Valeiro, pero dalle. Queredes que saque a Sempre, bomba pero eu creo que atómica este é esta? doado. Bueno, todos coñecedes o personaxe do Dr. Octopus de Spider-Man. A pregunta é se o Dr. Octopus a súa arma son garras ou non son garras. Podemos consideralo garras ou non? Creo que Vale. en algún o sea, en algún tipo de wikifandom sí que creo que aparece. O sea, eu non sabería dicirche. Que Eu creo que son claramente... con garras. No, eu creo que claramente un personaxe con tentáculos, pero que acaban en garra. De acordo? Esta é a miña aprobación. Desde o Dr. Octopus de Ultimate Spider-Man fíxose canon que realmente o poder de Dr. Octopus non é ter tentáculos, é controlar o metal. E penso que isto xa contei aquí. Entón, Sí. hai un momento en que o despoxan deses tentáculos e o que fai é coller obxectos metálicos e non formar outra cousa moito máis interesante, non, formar putos tentáculos outra vez. Está obsesionado con esa idea, non? Entón, técnicamente Valle no nome, son joder. próteses. Non son nin próteses, son pedras. Ten máis que ver co lanzamento dunha pedra, cunha onda, non? Con ese tipo de dispositivos que coa garra, penso. É que o Doutor Metalus non quedaba ben, entón dixo, bueno, pues doutor, seguimos co nome comportándonos como... Aparte, o metal falle, o sea, ten unha relación un pouco erótica, de feito, co metal. Dille cousas, pórtate mal, manca esta persoa, sí, está interesante. Iso explotase na segunda película tamén, cos tentáculos tiñan inteligencia artificial e tal. Iso é interesante. Sí, que ten unha relación tamén extraña, erótica con eles, sí. Pois nada, xente. Faime moita gracia que o Dr. Octopus pasille como a Lobeto e teña dúas mutacións independentes, que é poder controlar o metal e estar obsesionado cos tentáculos. Como Alba. Fan. Pois entre risas e sorrisos imos ata o seguinte Valeiro, que será pronto, seguro, menos tempo que entre o pasado este.
Pero vaya, as liñas temporais sempre son complexas. Placer contar de novo con Pablo, con Alba, con Rodicio. Isto é un podcast de A que cheira papá, Cheirer, que non nos esquezamos da promo. E nada, Rodicio, queres decirte algo nesta despedida primeira da nova etapa? Nada. Recordar que antes atentos que a navalla estáse fiando. Moi ben. Aburiño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio